Ao final saliu como esperábamos, entrenamos para iso e bueno, o terreno era o que esperábamos, bonito, por non decir que é a mellor carreira de Galicia, con respecto de outras, pero preciosa, va. A carreira teóricamente empeza a zona bastante corrible, senda de río, empezanos a meter un poquinho de desnivel, pero moi paulatinamente, e aí hai que deixarse, non deixarse ir polas emocións, porque cando te das conta estás feito un Cristo, entonces hai que deixarse ir, deixar ir o corpo, e hasta chegar polo menos a mitad dos kilómetros, chegando a mitad, no bucle arriba en Piñeiro, e aí é cando hai que ir vendo, valorando como se pode facer, o estado de cada un, se podes apretar ou non, ou achicarse. E aí foi cando eu personalmente notei que estaba pa un poquinho máis, dinlle un toquiño e saliu. Nesa zona de Piñeiro é un bucle bastante llano, porque estás na parte máis alta casi da carreira, e aí foi cando dixen, bueno, vamos a ver que pasa. E deixeime ir así a un ritmo un poquinho rápido, vin que os demais non me seguían, que respiraban un poquinho máis forte que eu, e di, bueno, pois vámonos deixar ir, e cando cheguei ao avitollamento, ao embalse, no quilómetro 41, foi cando xa non vin a nadie detrás, e logo me dixeron que, xa aí levas 5 minutos, e, pois nada. E logo aí sabía que quedaban baixadas bastante técnicas, o terreno estaba bastante blando, eu baixando tampouco son moi bo, pero notei que seguían sen aparecer os rivales, entonces, pois nada, deixeime ir, intentando non caer, non torcer, e todo saliu bastante ben. Sí, a ver, esta é unha carreira moi especial para min, porque xa ganei a maratón 2 anos, no 19, no 20, ou 18, 19, xa non me acordo ben, pero unha delas foi a primeira carreira que ganara na miña vida fora maratón, e entonces, oye, traime moitos recordos, de feito me viña acordando diso, e pois estupendo. O que non conoce Mondariz non se espera o que aquí hai, non? Porque ves, levantas a cabeza e di, que vai haber, un monte como outro calquera, non, hai ríos, carballeiras, e que non te imaginas o que aí hai, va.